O mercado de abastos é un proxecto moi amplo e ambicioso e o que a concelleira desta área lle está poñendo moitas ganas. Anabel Gulías anunciou que xa están inmersos en notables cambios. O principal encher de establecementos a parte de abaixo e comezar os traballos na parte de arriba deste espazo. A concelleira garda sacar a licitación á obra da parte de arriba en novembro deste ano. E falaríamos dun 2018 xa coas obras feitas arriba, coa planta de abaixo casi chea, que é unha cuestión que me parece moi importante resaltar, e durante estes meses que quedan do último trimestre de ano aproveitaríamos para sacar unhas bases, un regulamento, a figura xurídica que sexa máis acaída, para que a xente poida optar a ocupar un posto na parte superior do mercado. A principios de ano teríamos eso feito, se todo vai ben, e empezaríamos xa non só a cubrir os postos baleiros, sino a programar tamén na planta de arriba para convertir o mercado nun punto de referencia. O que pretenden dende o Concello con esta planta de arriba do mercado é centrala no ámbito gastronómico, un sector importante e interesante para a cidade. Sería un espazo destinado á gastronomía, destinado a visualización de produtos, digamos, fora dos circuitos tradicionais de comercialización, non? Pois, mellor produtos ecolóxicos de proximidade, tería unhas zonas onde se podería degustar precisamente todo o que se compre ou todo o que se cociñe ali, e o que se trata é pois de que toda a programación xire en torno pois un pouquiño destas cuestións. En relación á sétima feira, Anabel Gulías ten claro que a partir de setembro volverá con este proxecto, pero co obxectivo de darlle unha volta para facelo máis completo, para contar cun concepto máis amplo, e para isto traballarán coa Universidade de Pontevedra.